Pois desde o BNG, como demócratas, creemos que os povos teñen dereito a decidir e o que non se entende é que no Estado español se queiran ilegalizar a democracia e as urnas. É inaudito que está pasando neste Estado e nos pensamos pois, que é un error por parte desas forzas políticas que nos din que viñan a cambiálo todo, que precisamente o único proceso político que está en marcha, que quere cuestionar estas estreitas posturas do réxime 78 se poñan de lado e non apoien con decisión pois, un proceso que o que quere é consultar ao pobo catalán sobre o seu futuro. Sabemos que 8 de cada 10 cataláns queren votar os que queren votar sí e os que queren votar non. O que non se entende é a ofensiva antidemocrática que puxo en marcha o Estado, utilizando políticamente a xustiza e negando un dereito que ampara o dereito internacional como é o dereito a autodeterminación dos povos e o dereito da xente a poder decidir libremente o seu futuro. E isto fai no nada máis e nada menos un Estado que nos pretende dar leccións de democracia despois do que levamos vivido nos últimos anos. Partido Popular e Partido Socialista cambiaron durante o mes de agosto a Constitución nada máis e nada menos que para garantir que antes que os dereitos das persoas estaba os dereitos da banca a cobrar os seus intereses, o partido que nos impuxo recortes, que non lle consultou a ninguén se querían recortarnos na sanidade e educación para salvar precisamente aos bancos, vennos agora a dar leccións de democracia. Creo que a democracia é que os cidadáns podan votar nunha urna. E o que non entendo é como se pode ilegalizar o dereito dun pobo a decidir o seu futuro. É inconcebible e o BNG pois, ten unha posición moi clara como demócratas, como defensores pois, tamén dun cambio que ten que servir para que realmente pois, rompamos con este réxime do 78 que estamos vendo que o que nos trae unha corrupción sistémica, unha usurpación do poder político por parte das élites económicas e unha negación das nacións sin Estado, como é o caso de Galiza, e isto ten consecuencias desde o punto de vista material. Non creo que sexa casualidade que non sigamos tendo os salarios máis baixos, as pensións máis baixas, unhas tasas de migración tan elevadas e unha precariedade que cada vez é peor. Eu creo que ten que ver con políticas e con un marco económico que claramente pois, non nos permite desenvolver todo o potencial que ten o noso pobo. E nós, como demócratas, como nacionalistas, imos estar sempre do lado do dereito a decidir, do lado da democracia e do lado pois, de que as cousas se moven cando a xente pode participar.